O accidente producíase pasadas as 4 da tarde no quilómetro 27 do corredor que une Noia con Brión. Foi un choque frontal entre dous vehículos. Nun deles viaxaban dous veciños de Noia, pai e fillo, de 78 e 41 anos de idade, respectivamente. O pai, que conducía o turismo, falecía no punto, e o fillo, que ocupaba o asento do copiloto, resultou ferido de gravidade e tivo que ser evacuado no helicóptero medicalizado do 061 ao Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. O condutor do outro vehículo tamén falecía. Tiña 43 anos e era natural de Oroso. Había 3 vehículos implicados, en 2 dellos con 2 personas fallecidas, confirmadas ya por personal médico, y que fue necesario proceder a su excarcelación con colaboración, con GES de Noia tamén, e a punto estaba o personal sanitario. No accidente viuse implicado tamén un terceiro vehículo, no que viaxaban 2 persoas máis, pero que resultaron feridas leves. Ademais dos equipos do Parque de Bombeiros de Boiro, no operativo de emerxencias tamén participaron membros do GES de Noia, persoal sanitario e Garda Civil de Tráfico, así como tamén Policía Local de Noia e persoal de mantemento da propia estrada. A consecuencia do accidente, a vía quedou pechado ao tráfico, desviándose a circulación nese tramo pola estrada convencional.